Que tal, como están? Benvidos. Neste luns imos comezar no Preguntoiro coas nosas entrevistas aos representantes políticos de Santiago. Comezamos, como sempre, con Rubén Cela, co voceiro do BNG Compostelán. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. E imos comezar falando do pleno. O xoves pasado celebrábase o pleno ordinario do mes de abril e produciuse un feito chamativo que foi esa retirada das mocións por parte do PP e o seu abandono da sesión cara ao final xa do pleno. Temos falado moito do pleno xa, da importancia que ten, da cantidade de propostas que leva a oposición, menos, criticaban vostedes dende a oposición, menos levaba a Compostela Aberta. Que importancia se lle daba a eses acordos plenarios? Finalmente, o PP protestou desta maneira sobre a pouca importancia que consideran que Compostela Aberta o goberno lle dá a eses acordos plenarios. O BNG e o PSOE tamén están un pouco por ir por esa liña. Dende o BNG, que é o que máis lles molesta do que pasa no pleno e como repercute despois na vida da cidade? Que hai unha organización política que está a gobernar Santiago de Compostela, legitimamente, que é Compostela Aberta, que se presentou unhas eleccións cun programa electoral onde unha das cousas que decían é que representaban unha nova forma de facer política, que querían democratizar, que querían transparentar o funcionamento do Concello e que un elemento clave desa democratización do Concello era que o pleno municipal tiña que ser o centro da vida do debate político en Santiago de Compostela, non? Bueno, lonxe de ir nesa dirección, estamos retrocedendo moitísimos pasos, non? Porque eu creo que agora mesmo o goberno municipal está mantendo unha actitude que non a mantivo nin siquiera con Derroa nos seus mellores momentos, vamos, non? E a min pareceme sorprendente, non? Escoitaba o alcalde decir que el non estaba disposto a someterse ás decisións plenarias sobre asuntos que eran competencia da Xunta de Goberno, non? Si fixéramos caso a ese razonamento, pois claro, si un veciño, unha veciña dun barrio, dunha parroquia de Santiago ven a falar co BNG porque entende que non funciona ben o saneamento, ou que a liña de bus non funciona como debera no seu barrio ou parroquia, ou que ten determinado tipo de problema e que lle gustaría que a nosa forza política levara ese tema a pleno, segundo o que di Martiño Noriega, excusamos facelo porque son competencias da Xunta de Goberno, non? Nós non entendemos así a vida municipal, nós creemos que o pleno é un organismo, un ámbito de debate fundamentalmente político, non quere dicir que un acordo plenario vincula ao alcalde desde unha perspectiva xurídica, non? De que se aprobamos nun pleno que hai que poñer novas marquesinas e se non as pon en 3 meses que está incumplindo flagrantemente un precepto legal, non decimos nada disso. O que decimos é que o pleno representa a vontade da cidadanía de Santiago e que o goberno, que está en minoría, debería ter moi presente, se é demócrata, que a maioría da poboación de Santiago está representada hoxe en día na oposición, ni siquiera no grupo de goberno, non? E, por lo tanto, eu creo que hai que tratar co máximo dos respetos os acordos que se tomen no pleno da corporación. Despois hai cousas que se poderán facer ou non se poderán facer, porque certamente hai uns orzamentos, e hai limitacións, todo o que sexe, pero bueno, tan fácil como explicarlo no pleno, dicir, oye, mire, señores da oposición, ustedes están pedíndome agora mesmo que faga estas actuacións, vale, mire, este ano non podo, porque o orzamento está pechado, isto non está orzamentado, ou mire, non podo porque hai outras actuacións que nos entendemos que son prioritarias, o que sexa, non? Pero, en calquera caso, eu creo que o pleno hai que tratalo con respeto, o alcalde da cidade debe ser o primeiro que debe velar polo cumprimento dos acordos do pleno, e a nós o que nos parece que non é de recibo é que se diga pouco menos que o que pase no pleno, o alcalde lle entra por aquí e lle sale por aquí, non? Porque non é que nos falte o respeto aos grupos da oposición, que sería o de menos, non? É que lle falta o respeto á vontade de moitos veciños e veciñas de Santiago, non? Por lo tanto, eu creo que os plenos hai que tomalos moi en serio. É certo que creemos que hai que mellorar o funcionamento do pleno e por ese motivo unha das primeiras propostas que levamos nos a este mandato foi precisamente a modificación do regulamento do pleno, pois para facilitar, entre outras cousas, que sexa máis fácil que calquer veciño ou calquera veciña que teña un problema poida vir ao pleno a contalo, por exemplo, para estruturar o pleno dun xeito que sexa máis manexable, non? Outro día, mire, empezamos ás 4:30 da tarde, acabamos ás 11 e pico da noite e porque o PP retirou esas propostas, non? Por lo tanto, nos coincidimos no fondo ca cuestión que plantexa neste caso o Partido Popular, podemos coincidir incluso cas formas, non? Porque a min pareceme lexítimo que unha organización política utilice un método como ausentarse
dunha deliberación dun organismo en sinal de protesta. Me parece algo simbólico, unha chamada de atención, pareceme ben agora que o fixo o Partido Popular, e parecíame ben tamén onte, non? Cando o Partido Popular, por certo, non lle parecía tan ben que o Bloque Nacionalista Galego abandonara algunha sesión plenaria en sinal de protesta, non? En calquera caso, eu agardo que isto se poida reconducir, porque o que sería insustible é pasar 3 anos máis así. É certo, o goberno ten que gobernar e a oposición ten que fiscalizar, non se pode gobernar desde a oposición, eu eso o suscribo. Hai competencias que son exclusivamente da Xunta de Goberno, tamén o suscribo, ou da Alcaldía, tamén o suscribo e o vamos respetar. Agora ben, eu creo que o alcalde o que non se pode pasar polo arco do triunfo as deliberacións e as resolucións que se toman no pleno, por lo menos no seu contido, no seu espírito e na súa orientación política. Diría vostede, polo tanto, que é un pouco máis cuestión de vontade, de interese. É certo que despois hai moitas propostas que saen adiante nese pleno e cuxa viabilidade é máis complicada ou hai que esperar máis no tempo, porque é verdade que non se poden cumprir todas inmediatamente despois dunha sesión, pero non sei se falan máis, polo tanto, de vontade do goberno local de ter en conta esas propostas. Sin lugar a dúbidas, non? De ter en conta e de ter certo respeto a hora de abordalas tamén no pleno, non? Porque eu teño que decirlo con total franqueza, non? Eu hai veces que estou defendendo cousas no pleno que escoitando as contestacións por parte de algunhas persoas do grupo de goberno, non todas, tamén hai que decirlo, pois notas certa prepotencia e certo desdén en decir, bueno, mire, usted conteme o que queira aquí, total, ao salir desta porta non lle vou facer ningún caso e me dá igual o que me diga o que me deixe dicir, non? E xa che digo, non é tanto por nós, non? Que ao final, pois mira, estás ali, sabes que eso pois ten tamén certa confrontación dialéctica e demais, non tería maior problema. O problema é que detrás das nosas propostas hai demandas dos veciños e veciñas, non? E cando non se atenden cousas que nos solicitamos, non se está atendendo peticións de veciños e veciñas deles, non? E hai que pensar que o goberno e o alcalde representan a toda a veciñanza de Santiago, non só os que votaron, non? Entón, bueno, eu creo que iso é importante. E despois hai unha cuestión, pois para min, máis de concepción democrática, non? Quero dicir, o que non se pode convertir o pleno do Concello de Santiago pois nun teatrillo que non vale para nada, non? O sea, non ten sentido estar ali debatindo 4 ou 5 horas, chegar a acordos, votar, intentar buscar puntos de encontro cando se pode, intentar sacar cousas adiante e que eso, acto seguido, quede nun caixón, non? E nós eso temos denunciado en varias ocasións, porque, mire, eu podo entender que o alcalde de Santiago nun determinado momento diga: oiga, que o BNG trouxe o pleno, pois imagínate, reparar as fochancas de non sei cantas rúas e ahora mismo pois non hai orzamento para iso. Mal, eu podo entender iso. O que non podo entender é que durante 8 meses o BNG estivera levando cousas a pleno, que moitas desas cousas se aprobaran por unanimidade, é dicir, co voto favorable do grupo de goberno, e cando hai que redactar os orzamentos, esas cousas non se recollen nos mesmos. O que non ten sentido, poñoche un exemplo concreto, o que non ten sentido é que a Asociación de Veciños do barrio de Galeras nos trasladara ao grupo do BNG que entendían que era prioritario arranxar a Casa das Máquinas, a Casa de Fenosa, que está nun estado ruinoso, que era un bo espacio para que pudera haber un local para a Asociación de Veciños, para a conxunta de veciñanza, expositivo, bueno, multidisciplinar, non? Que non recollamos esa petición, que xa digo, ven dunha asociación de veciños, levemos o tema ao pleno, que o pleno aprobe por unanimidade facer esa actuación, e cando se aproban os orzamentos no capítulo de investimentos, nin se les pase pola cabeza metelo, non? Entonces, como che dicía antes, non é que se ignore un acordo plenario, non é que se ignore unha petición do Bloque Nacionalista Galego, é que en última instancia o que se está facendo é pasarse polo arco do triunfo pois unha petición dunha asociación de veciños. Eu creo que iso que non é tolerable en termos democráticos e, desde logo, se isto non va a política, pois se parece demasiado o peor da bella política, non? Neste sentido, decía o alcalde Martiño Noriega algo que sería interesante polo que vostedes están a denunciar dende a oposición. El dicía que estaba disposto a debater nos plenos calquera asunto e, de feito, que lle parecía ben e que podía ser positivo e incluso productivo debater certos temas porque lle podían dar unha visión ao mellor diferente á que tiñan ou podía haber algunha modificación.
pero polo que vexo vostedes non están vendo que iso sexa real, que se produza. No, pero que a máis é que, se mo permites, a ver, afirmacións dese tipo, desde o meu punto de vista, traslucen certo caliz incluso autoritario. Como que o alcalde está disposto a debatir de cosas no pleno? Que non é que este disposto, que a democracia é así, é que só faltaría. Ou alguén se lle ocurre que a Feijóo, presidente da Xunta, ou a Rajoy, presidente do Goberno español, está disposto a ir ao Parlamento? Non, mire, hai uns mecanismos, hai mocións, hai proposicións, hai rogos, hai preguntas ao grupo de goberno, usted ten que someterse a eso, porque isto é a democracia. Uns gobernan, outros fan oposición, e a labor da oposición, entre outras cousas, é fiscalizar a acción de goberno, e para fiscalizar hai que preguntar, hai que propor, hai que interpelar, non? Non é que este disposto, que iso é a democracia, só faltaría, vamos, entonces xa, vamos, en fin, bueno, falaríamos xa de outra cousa, non? Eu o que quero dicir, en termos xerais, que o debate sempre é sano, que hai que ter un pouco máis de humildade, e que hai que ter certa predisposición non a oír, sino a escoitar con atención as demandas de grupos que pensan diferente a ti, porque posiblemente na ponderación das cousas atoparás un equilibrio razonable, non? E eu creo que, con sinceridade, creo que ninguna organización política, nin o PP, nin o PSOE, nin o BNG, nin Compostela Aberta, cando levan iniciativas ao pleno, pois o fan cun afán destructivo, cun afán de estar torpedeando nada, non? Eu creo que todas as propostas, algunhas poderán parecer máis sensatas, outras menos sensatas, unhas máis urxentes, outras menos urxentes, para iso hai ideoloxías e para iso hai concepcións políticas diferentes, afortunadamente, non? Pero eu creo que todo o mundo fai con certa boa vontade de buscar cousas que melloren o funcionamento de Santiago e a calidade de vida dos veciños e veciñas. Entón, pensas e recibes desde esa perspectiva. Despois, que ti non coincides, que non as queres respaldar, bueno, ese é outro debate, non? Pero a priori non empecemos a coartar as cousas que se poden debatir ou non no pleno, porque, xa digo, co razonamento que facía o alcalde, pois a mitad das cousas que levamos aos plenos de peticións de colectivos veciñais, de colectivos sociais, culturais e demais, pois non os poderíamos levar, porque non son competencia estrictamente de pleno. Eu creo que no pleno é competente falar de todo o que calquer grupo entenda que hai que falar, e que non ten que haber nin censura nin autocensura. O que ten que haber é debate político e entender os acordos e as resolucións que se marcan no pleno como acordos políticos, non? Nada máis, pero tampouco nada menos. Pois, por certo, que meténdonos xa en materia do que se tratou nese pleno, o BNG votaba en contra dunha modificación dos usos da parcela que ocupa o antigo hospital de Galeras, falaba vostede tamén antes de Galeras, precisamente. Por que consideran no bloque que un uso comercial agora mesmo nesa zona non ten moito sentido? Bueno, mire, o primeiro que teño que dicir, que o que me sorprendeu moito, e o digo con total honestidade, é a posición de Compostela Aberta, non? Porque son estas cousas nas que che sorprende que esa nova cultura política faga exactamente o mesmo que propuña o Partido Popular, non? Nos votamos en contra desa proposta do Partido Popular de facer un gran supermercado nos baixos do antigo hospital, e votamos en contra no seu día por unha razón moi sinxela. Nos creemos que ese é un edificio moi singular, non? E unha zona da cidade moi especial, non? Entón, unha vez que xa se acabou prácticamente o centro de saúde de Galeras, que se remataron as dúas promocións de vivenda que hai nos arredores, incluso as zonas colindantes tamén sufriron remodelacións importantes, tanto a peatonalización da Rúa Carretas como a remodelación do antigo asilo para establecer ali o Centro de Acollida Internacional a Peregrinos. Bueno, que hai que acabar de dar unha solución a toda esa peza urbanística, non? E o que queda pendente é precisamente o vello Hospital de Galeras. Nos entendíamos que o fundamental era que tivera un uso público, e desde o noso punto de vista fundamentalmente asistencial para o ámbito de persoas maiores. Nos creemos que era un sitio idóneo para que pudera haber unha residencia pública con prazas públicas para persoas da terceira idade, que Santiago está absolutamente carente, o que hai privado a precios que non todo o mundo pode acceder, e desde logo hai unha carencia de plazas públicas, residencias para persoas maiores, non? Ou, complementariamente, que podría ir incluído tamén, prazas de centro de día públicas, ou
outro tipo de usos, pois, por exemplo, para enfermos crónicos ou incluso un uso que nos parecía moi interesante, que pudera haber unha reserva de prazas residenciais pois, para persoas que veñen a ter tratamentos ao chus, para esas persoas ou para os familiares, non? Tratamentos pois, de longa estancia, xente que ven de fora e que non ten onde quedarse en Santiago, non? Por exemplo, pois que poderían ser alternativas, non? E no caso de que fose unha alternativa privada, pois nos considerábamos que tiña que ser unha alternativa privada, pero tamén cunha orientación e un servicio público, non? E o que había previsto inicialmente, pois que era un residencial comunitario para persoas da terceira idade, do que se trataba eran de pisos privados, seguro que non serían baratos, eso é certo, pero pisos privados, pensados para persoas maiores que non queren ir a unha residencia, que queren ter a súa intimidade, queren ter a súa independencia, teñen o seu pisito, o seu apartamento, e a maiores son servicios comunitarios, pois de lavandería, de fisioterapia, de toda unha serie de cousas, non? Bueno, dentro do malo, para nós ese sería o escenario menos malo. Un proxecto que estivo en riba da mesa ben estudado, podemos dicir. Que é o que fai no seu día o Partido Popular, certamente, a petición da Universidade de Santiago? Porque, claro, eu a posición da Universidade entendo perfectamente. A Universidade o que quere facer, non se me entenda mal, digo no bo sentido, quere facer caixa, non? Coa venta deste inmoble, non? Quere facer caixa porque queda dedicar eses recursos a cuestións que son absolutamente fundamentais, como a nova construción da Facultade de Medicina, ese campus de saúde no entorno do Chus e demais, e, por tanto, o que quere é que se pode vender ese edificio por 8 millóns de euros, pois non vendelo por 7 millóns de euros. Entón, a Universidade o que entende é que ese edificio ten mellor saída e mellor precio de saída se a parte de abaixo pois, se pode utilizar para un uso comercial, por exemplo, pois un gran supermercado ou outro tipo de usos comerciais. Se a maiores na recalificación pois, se poden montar oficinas, por exemplo, pois, no edificio, pois, tamén mellor que mellor. Bueno, pois esa foi a proposta que no seu día trouxe o PP. Nos votamos en contra. Nos creemos que o último que necesita a zona de Galeras pois, é un novo supermercado grande do estilo de outros que hai na cidade. Non? Unha, porque flaco favor é para o pequeno comercio. Dúas, porque vai generar posiblemente un problema de mobilidade, porque claro, debaixo do hospital vai haber parking. Entón, bueno, habrá que ver como se regula todo ese tráfico, tendo en conta que tamén está ahora o centro de saúde, que habrá que darlle resposta e demais. Non? Bueno, non acabamos de ver eso. E o que nos pareceu sorprendente é que Compostela Aberta, que supostamente tamén no seu programa electoral está en contra das grandes superficies, está a favor do pequeno comercio, está a favor dunha mobilidade de outro tipo, pois faga isto, non? E ca oposición, por certo, tamén dos veciños e veciñas, non? Hai pouco vense deparar, pois precisamente nese barrio, pois como todo o mundo lembrará, pois unha nova rotonda con un acceso polo medio do parking, a un parking privado e tal, con un conflito que levou moito tempo e que, bueno, pois agora parece ser que o goberno municipal nos aboga nos acaba abocando pois a un novo conflito deste xeito. Desde logo, BNG non vai a suscribir iso. Pensa que o mellor Compostela Aberta o goberno se viu un pouco condicionado, podemos dicir así, porque esa primeira poxa que houbo por eses terreos non saiu ben. Por iso, ao final, se tratou de cambiar un pouco o camiño, non sei. Pois non o sei, en calquera caso, que aquí mirarei solucións a futuro para a cidade, non? E eu creo que esa é unha mala solución. Realmente creo que vai ser unha oportunidade perdida, non? Afortunadamente, o que sí que nos parece razonable é a solución arquitectónica, porque ese edificio hai que ter en conta que non está catalogado, entón non está protegido, que realmente pues, se podería tirar todo, por decirlo así. Eu alégrome de que non se tire todo, vaise conservar a fachada, vaise conservar a estructura, non? E eu creo que é importante porque desde unha perspectiva arquitectónica, aínda que non este catalogado, pois foi un fito na súa altura da arquitectura hospitalaria, non só no ámbito de Santiago, sino a nivel galego, e porque, aínda que bueno, non está catalogado en termos arquitectónicos, pois para a maioría dos veciños e veciñas de Santiago pois está catalogado sentimentalmente. Emblemático. Moitos veciños e veciñas naceron nese hospital, moitos veciños e veciñas pois se despediron de seres queridos nese hospital e ao final pois todo o mundo ten moitos recordos dese hospital, non? Por lo tanto, eu creo que ese patrimonio inmaterial das cidades tamén hai que conservalo. Bueno, ademais que xa vimos outros edificios emblemáticos que desapareceron ao longo da historia. Imos rematar, Rubén, cos orzamentos participativos, que é un proxecto que pon en marcha de cara ao 2017, de cara aos presupostos do ano que ven o goberno. Neste ano houve un proxecto piloto na área de mocidade para ir vendo de alguna maneira como poderían ser eses orzamentos participativos. Agora hai un proxecto que se supón que é un pouco máis, ten un pouco máis de entidade, pero dende o Bloque seguen vendo que non é suficiente para a idea
que presentaba nun principio Compostela Aberta, da participación da veciñanza, non o ven suficiente? No, mire, eu volvo, neso debo ser un moi clásico, que son moito de programa, non? Aquela expresión que utilizaba no seu día o señor Anguita, non? Claro, mire, a cuestión é a seguinte, ti non te podes presentar a unhas eleccións prometendo unha cousa e despois facendo radicalmente a contraria e sin que medie ningún tipo de explicación. Entón, Compostela Aberta presentouse unhas eleccións dicindo que un dos seus peares nese proceso de democratización, de apertura, de maior participación cidadá, iban ser uns orzamentos participativos. E a primeira sorpresa que nos levamos é que, a pesar de que o orzamento para o ano 2016 aproba moi tarde, fora de prazo, sabes que os orzamentos hai que aprobalos, supostamente, segundo marca a lei, antes do 31 do 12 do ano anterior, non? Este orzamento, pois, acabamos de aprobalo, pois, hai uns días, non? Por lo tanto, o goberno tardou 9 meses en aprobar ese orzamento. Bueno, neses 9 meses, desde o noso punto de vista, había tempo de sobra, pois, para abrir cales de participación, non? Incluso, sin crear ningún novo organismo, sin ter que subcontratar a ninguna empresa para facer ningún traballo, sin nada deso, simplemente para non ser unha cuestión de vontade política. Oiga, séntese cas asociacións de veciños, utilice os consellos de participación sectorial que xa existen e que vostede tardou moitísimo en convocar, pois de saúde, de educación, de servicios sociais, de relacións veciñais, e consulte, leve a súa proposta de orzamentos a eses consellos e que as entidades de ámbito social de Santiago que lle digan que lle parecen os orzamentos dos servicios sociais do Concello e que as entidades medioambientais lle digan que lle parecen os orzamentos en materia de medio ambiente, que as asociacións de veciños opinen sobre os investimentos nos barrios e nas parroquias, non? Era unha cuestión de vontade de querer facelo. Lonxe de facer eso, pois o que fixeron foi uns orzamentos de despacho, entre 4 paredes, non é moi participativo eso, e intentar vendernos e camelarnos con que había unha proba piloto. Esa suposta proba piloto é nun departamento tan fulcral dentro da política do Concello como de Xuventude, que ten un orzamento de 100.000 euros, é dicir, un 0,1% do total do orzamento do Concello, esa importancia que se dan, pero claro, o que nos resultou máis psicodélico é que para repartir 100.000 euros, o sea, para decidir como se iban repartir 100.000 euros en políticas juvenis, contratan a unha empresa, a dedo, por suposto, que lle pagaron 20.000 euros para facer ese traballo, o sea, para repartir 100.000 gastaron 20.000, bueno, un desatino total. Pero que claro, para o ano 2017 pois non empeza a cousa moito mellor, xa nos anunciaron, iso sí, creo que son cerca de 60.000 euros novamente na contratación de outras dúas empresas para un plan estratégico de transparencia e outra para facer os orzamentos máis entendibles na página web, por decirlo así. Pero claro, o primeiro que temos ahora mismo é unha enquisa na página web que está vixente todo este mes, onde lle preguntan os veciños e as veciñas como ordenarían en distrito Santiago, non? Cousa que me parece, de verdad, absolutamente disparatada. Eu falo con moitas asociacións de veciños, creo que hai un malestar importante con isto, porque é unha forma, mira, primeiro, é unha copia mala, e cando faz copias malas o resultado non pode ser bo, unha copia mala do modelo de distritos de Madrid ou de grandes cidades españolas. No Santiago, afortunadamente, pois é unha cidade perfectamente manexable, non chegamos a 100.000 habitantes, e os barrios e parroquias de Santiago teñen unha grande entidade histórica, socioeconómica e unha idiosincrasia moi marcada, non? Entonces, non ten ningún sentido hoxe dividir Santiago de xeito artificial en 5, 6, 8 distritos, porque é perfectamente abordable asociación de veciños, non? Por lo tanto, creo que as cousas están facendo por arriba e en vez de facelas por arriba e contratando tantas empresas que costan tanto horario público, farían mellor reuníndose máis que as asociacións de veciños, indo máis aos barrios e as parroquias, vendo o que hai e sendo claros, non? Mira, eu creo que a veciñanza ao final é moito máis sensata e é moito máis responsable do que se pode pensar. É a miña experiencia personal, non? Si ti un veciño, pois di, mira, tens que arranxar aquí esta rúa porque está fatal, e seguro que ten razón, pero se ti explicas a ese veciño, mire, a súa rúa está fatal, pero que igual hai outra noutro barrio que está todavía peor e pasan nenos. Usted ten problema en que non arranxemos isto, arranxemos primeiro isto e o ano que ven lle toca a usted. E seguro que non hai ningún problema. Cando as cousas se explican, cando as cousas se razonan e cando hai unha motivación real, pois nesas priorizacións. Entón, é o que lle aconsellaría ao goberno, menos empresas privadas para facer supostos procedementos participativos por arriba e máis participación, máis debate e máis diálogo realmente por abaixo.
Pois aí queda ese consello. Veremos se ao final votan mal del, iremoslle preguntando tamén ao goberno por este asunto, e aquí rematamos, Rubén, como sempre, graciñas por estar connosco. Moitísimas grazas a vos. E nos volveremos mañá con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.